Artio. Artio Nutrición SL nace en Dodro en decembro de 2022 do compromiso entre o benestar e a saúde, aproveitando os recursos locais. Esta empresa está dedicada á produción e venda de bebidas con alto valor enerxético e propiedades isotónicas. A súa materia prima é a auga do mar, e grazas ao seu elevado contido en sales minerais, aporta propiedades tales como a hidratación, nutrición e recuperación despois do exercicio físico. Cada produto Artio está coidadosamente elaborado para proporcionar os minerais e vitaminas que o corpo precisa, especialmente despois de actividades deportivas intensas. A factoría está en Dodro, moi cerca da Costa da Morte, o cal facilita a relación cos proveedores locais. A súa situación xeográfica, preto de Santiago de Compostela, proporciona comunicacións privilexiadas cos principais núcleos industriais e comerciais de Vigo e A Coruña. Artio Nutrición SL leva a cabo os traballos de loxística mediante un centro social de emprego, no que empregan a usuarios da Asociación Andaina Pro Saúde Mental.